Un total de 15 citas compoñen a programación da 26ª edición das Xornadas Valle Inclán da Pobra, que arrancarán este domingo coa primeira representación a cargo de Teatro del Norte. Precisamente o director xeral de Cultura destacou a importancia das xornadas, enfocadas cada vez máis ás artes escénicas. Cada vez vai máis vinculada co ámbito da escena, co ámbito do teatro, o cal é unha boa nova, obviamente, porque falamos de Valle Inclán, que esa impronta dramatúrxica é fundamental, pois cada vez máis esta programación vai cara a este lado escénico, o cal, como digo, é moi interesante porque, en definitiva, é un aspecto fundamental de por que Valle Inclán pasou e está na historia da literatura universal, precisamente pola súa escrita dramática, pola súa dramaturxia. Ademais do teatro, entre as propostas desta edición destaca como novidade o Café con L, a modo de tertulia, ou un roteiro teatralizado polos escenarios valleinclanianos da Pobra. Este ano temos como novidade, que é unha que quero destacar, a de Café con L, unha proposta pensada para quenes desexen participar en lecturas e en conversas en torno á figura do escritor. Será un momento de cercanía, de intercambio de ideas, de diálogo sobre a súa vida e a súa obra, así como a influencia na literatura e na cultura contemporánea. Non quero deixar sin citar tampouco que con Teatro Un Punto vamos ter un roteiro teatralizado a través da vila, recreando espacios vividos ou espacios inspirativos, inspiradores para Ramón del Valle Inclán. No fondo se trata de conmemorar os 100 anos de Luces de Bohemia na localidade que coincide co período en que escribe esta obra. O alcalde da Pobra aproveitou a presentación das xornadas para asinalar o fito que suporá a creación do Centro de Estudos Valleinclanianos, grazas aos fondos cedidos polo neto do escritor. Facer fincapé no fito que supón para a Pobra a apertura dunha nova sala, que neste caso acollerá un centro de documentación sobre Valle Inclán, que será dotada ca bibliografía cedida polo seu neto, Xaquín, e que pertenecía á biblioteca persoal do propio escritor. Tamén se vai a incorporar a este fondo a colección bibliográfica sobre o autor que xa tiña o museo. E aínda que non son moi aficionado ás frases grandilocuentes, hai que dicir que esta cesión convierte a este museo no principal centro de estudos sobre a figura de don Ramón del Valle Inclán, que hai xa non só en Galicia e na península, sino prácticamente en todo o mundo. Destaca ademais a ilustración da cartelería deste ano realizada por Ciro López.